Inauguramos unha nova edición da Feira do Viño de Valdeorras, a primeira para min como presidente. Ao frente desta organización, gran consolidade é que a denominación de orixen Valdeorras é a de que un honor forma parte. Unha celebración, o número 26, que chega nun momento no que o noso Godello está a demostrar que o seu éxito perdura, que non era unha moda, que o recoñecemento acadado a tantos anos perseguido non era pasaxeiro, senón que perdura e siga a darnos moitas alegrías a todos os que hoxe estamos aquí. Por fin, percatáronse de que a nosa terra é o punto de orixe desta variedade, que a nosa denominación leva máis de 5 décadas defendendo. Como sabedes, este ano a DO Valdeorras está a festexar o 50 aniversario do Plan Revival, que marcou un antes e un despois na forma de facer viño na comarca e que recuperou a uva para Valdeorras, a uva Godello para Valdeorras e para o mundo. E falando de aniversarios, tamén a DO Valdeorras cumpre anos, 80 para ser exactos. 8 décadas de traballo amparado a calidade dos nosos viños brancos e tintos, das nosas variedades autóctonas, da nosa identidade propia. Unha identidade que nace como resultado dun saber facer transmitido de xeración en xeración, porque os nosos viños levan consigo o legado dos viticultoras e viticultores que coidan a terra con esmero, preservando as técnicas e procedementos únicos e propios que definen a nosa DO. Cada pequena parte do proceso que ten como fin o nacemento suma un valor incalculable, o valor do pequeno, o que define os nosos viños. Por unha banda, un territorio de contrastes, cunha diversidade de climas, solos, altitudes e orientacións, que aportan riqueza e personalidade. Por outra, as variedades autóctonas como a Godello, para que Valdeorras e o seu berce e a Mencía que atopou nesta terra a súa mellor expresión. O Consello Regulador é consciente desta realidade. Nós creemos firmemente que Valdeorras merece ser descuberta, coñecida e valorada como corresponde. Por iso este ano, no contexto do seu 80 aniversario, a DO deu un paso fundamental convertíndose na única denominación de orixen española que forma parte do selecto clube de colaboradores esenciales da Boenset, a entidade formativa máis prestixiosa do mundo do viño. Os datos están auditados. É un dato récord tamén para o Godello, con máis de 6 millóns recollidos. Un resultado que se debe a unha dedicación cada vez máis especializada a esta uva, que derivou nun aumento da superficie e de produción. O sector vinícola é un dos motores máis importantes da comarca e tamén da provincia porque contribúe á súa riqueza. Por iso, non debemos escatimar os esforzos nos que a respaldado os viticultores e adegueros se refire, porque vós sodes as pezas de engranaxe que nos fai andar cara adiante. Tras 26 edicións, a Feira do Viño de Valdeorras convertiuse en cita obrigada, un punto de encontro para os visitantes que desprazan desde moitos lugares para disfrutar dos nosos viños e participar das actividades programadas para todo tipo de públicos, incluindo os máis cativos. E se temos chegado ata aquí, é pola dedicación e traballo apaixoado dos adegueiros e colaboran sempre coa nosa DO no labor comunicativa e divulgativa que o Consello desenvolve durante o ano, como a que hoxe nos ocupa. Grazas especiais a todos aqueles que hoxe